Atopar oco para aparcar é cada vez máis difícil e máis caro. O alugueiro de prazas escala xa ata os 70 euros ao mes de media en Galicia porque hai máis demanda que oferta. O problema é común en todas as cidades, pero máis acusado en Ourense. Nesta inmobiliaria do centro de Ourense hoxe só teñen 2 prazas de garaxe dispoñibles para alugar. A escaseza de prazas é un problema común ás 7 cidades galegas. A oferta baixou nos últimos anos un 14% e a demanda non para de medrar. Estamos sin plazas debido á gran demanda que hai neste intre. A situación de que vai entrar a zona de baixas emisións afecta moitísimo. Cada vez é máis difícil atopar onde aparcar o coche. De feito, segundo a Federación Galega de Empresas Inmobiliarias, o 65% dos vehículos dormen fora. Hai menos plazas e son máis caras. Ahora mismo nos encontramos en un punto en el que hay muy pocas plazas de garaje y están, para mi gusto, extremadamente caras o no coinciden con lo que los clientes piden. Visto que non hai nada de oferta, pois iríamonos xa aos barrios. Y por encima el problema son los precios que tienen, que son muy caros. Zona centro 25 o 45 mil euros y lo que es en alquiler, zona centro 60, 70 o incluso 80. Ata os 90 euros de media se leva o prezo en cidades como Vigo ou A Coruña. E tamén cada vez hai máis coches e son máis grandes. Pois igual deberían habilitar zonas non por o centro, si por a parte exterior da ciudad para poder aparcar, xa que non hai plazas de garaje ou son insuficientes. En Galicia só hai 800 plazas de garaxe para alugar. Os aparcadoiros son insuficientes, o que está a agravar o problema de mobilidade nas cidades.